Pois mira, ese verán ademais ascende o Dubra a terceira. E eu pois descendo co Noia. É o primeiro que me chama o Dubra. E Iago iba a renovar en Noia, xa tiña renovado. Pa preferentes. Xa nos despedimos, tamén me dixo, e doume algún consello, que non tuvera prisa por firmar co Dubra, que eso que o iba a ter aí seguro, que fixera moi bo ano. Pasaban as semanas e eu só tiña oferta do Dubra. E un día, bueno, chamei a Iago, chamoume e dime, non lle digas que si aínda o Dubra, porque acabo de falar con Miguel Filgueira e creo que te quere para o Bergantiños. Pero pasaban os días e eu decíalle, oye, Iago, que Miguel non me chama e Jorge quere que lle diga algo. Dime, bueno, espera, que vou chamar outra vez. Iago esa tarde non me chama. E eu, joder, estábame apretando, tal, e de repente ao día siguiente chamada de Iago. E dime, nin Bergan, nin Dubra. Vas a vir para o Compos comigo. O Compos. E dixen, iso é espectacular, non? E dixen, vale. E a media hora ou ás 2 horas chamoume Castiñeiras para ofrecerme un contrato. Cos ollos pechados, non? Ou fixeches todo duro, así? Non. Dixen que si o... Agora aí está. Déxame pensar. Pensei no... Non lle dixen que si no momento, porque si non hai que... Hai que poderse duro tal, un pouco, pero cando yo dixen na casa, firmei xa os 2 días, creo.